Os alcaldes do Salnés trasladaron no día de onte ao conselleiro de Sanidade as súas peticións sobre as restricións que afectan as súas vilas, especialmente a hostalería. Na reunión, o rexedor de Vilagarcía pediu que se permitise a apertura total das terrazas e a ampliación dos seus espazos. Unha petición que aprobou a Consellería de Sanidade. Lle pedimos, por exemplo, que nos permitise aos concellos, pero que o regulase a norma, pois ampliar a ocupación da vía pública, para que as terrazas, guardando a distancia de 1,5 metros necesarias, pois non se restringiran ao 50% como está agora, senón que poideran ocupar o 100%. A medida que non adoptara o comité é a solicitada por Sanxenxo. Telmo Martín propoñía que se pedise a hostalería as mesmas probas que o ocio nocturno, unha petición que outros alcaldes habían complicada. Pero se quero ir a cenar a un restaurante, teño un neno pequeno e se eu quero levar comigo, ese neno non está vacinado. Me suponte que facerlle unha PCR a un neno de 4 ou 5 anos, o cual eso ven a complicar moitísimo a vida das persoas que están aquí veraneando ou tamén a xente daqui, que tamén ten que disfrutar do verán e ir á hostelería, non? O que non mudou a Consellería é os niveis de restriccións de cada vila, unha decisión que non gustou aos alcaldes que se atopan no nivel alto. Se hai un cambio de criterio a hora de aplicar as medidas, que, por suposto, as solucións teñen que aplicarse por igual a todos os concellos de maneira inmediata, que non pode penalizar a hostelería desta zona unha semana máis, porque ninguén entendería que nun concello con unha incidencia similar ou todavía máis alta poidan traballar este fin de semana e outros non. A pesar de atoparse fora do nivel alto, a situación sanitaria da comarca preocupa ao sector hostaleiro do resto de vilas. Os propietarios temen un posible peche. A incertidumbre que temos, que non sabemos, temos personal, temos mercancía e non sabemos se nos van a cerrar, se vamos a seguir abertos, entonces eso para nós é unha incertidumbre moi grande, porque depende todo o ano o que nos pase agora durante o verano. Os alcaldes entenden que a situación é complicada e por eso piden responsabilidade a toda a poboación. Tamén reclaman que se deixe de criminalizar o sector. Advirten que os locais son máis seguros que as comidas familiares ou as festas privadas. Incluso a Mancomunidade presentou o resultado dun proxecto co que quere demostrar a seguridade da hostalería do Salnés.